A cidade do Lérez cambiou moito dende que el escribía nas páxinas do Diario de Pontevedra, pero seguro que a maioría recordan algunha das súas crónicas deportivas. Con 20 anos, Jesús Rodríguez entrou a traballar no diario como corrector de imprenta, pero a súa gran curiosidade o fixo avanzar un paso máis. Pronto comezou a escribir as súas primeiras crónicas deportivas, unha etapa que agora recorda con moita nostalgia. No Diario de Pontevedra empecé sendo corrector de probas, tipográfico, o sea, buscando as faltas de ortografía dos demais. E dai, pois, logo pasei á redacción. Toquei todas as áreas do periodismo no Diario de Pontevedra, desde a cultura, desde a política, desde a sanidade, todo. Totalmente o que é un periódico, todas as áreas que pode haber nun periódico, esa toquei nas eu durante os moitos anos que me dediquei a esta faceta. Houve de todo, bons momentos, malos momentos, traballando daquela maneira, non como hoxe, que antes había que facelo todo a man e agora faixo todo por ordenador. Durante máis de 40 anos, el foi unha das referencias da sección deportiva do Diario de Pontevedra, unha sección na que sempre firmaba baixo o alias de Observador. Ese nome puxomo un compañeiro chamado Alejandro. Andaba eu nos comenzos da miña andaina pola redacción e puxome el, saiu da el a idea de poñerme observador e aí quedou durante máis de 40 anos. A súa vida sempre estivo vinculada ao deporte, pero se algo non puido facer Jesús foi ocultar a súa paixón polo Pontevedra e, sobre todo, polo Teucro. Eu nací co Teucro prácticamente. Xa dixen antes que teño 78 anos, o Teucro fai o ano que ven 75 anos de vida. Eu empecé co Teucro no Pazo de Campolongo, despois aquí no Versel, logo na pista de Arcebispo Malvar, e eu nacín aí ao lado do Versel, o sea que, polo tanto, eu e o Teucro vamos da man xa desde pequeno. Con 78 anos e tras unha vida dedicada ao deporte e á cidade que o veu nacer, Jesús Rodríguez non pode ocultar a súa felicidade ao recibir o premio Amigos de Pontevedra. Cando me chamou un dos componentes da directiva de Amigos de Pontevedra, é amigo meu de toda a vida, e cando me chamou eu xa sabía para o que era, sin dicirmo xa sabía para o que era. É un premio ao reconhecemento dunha labora durante moitos anos e, polo tanto, hai que acollela con satisfacción, con honor e por que non dicilo, con falta de humildade. Eu penso que cando che dan un premio é porque o mereces, non porque o regalen así, porque así. Un recoñecemento á súa trayectoria profesional e un agradecemento a todo o traballo realizado durante tantos anos, porque sen dúbida Jesús Rodríguez, a través das súas crónicas deportivas, conseguiu escribir parte da historia da cidade de Pontevedra.